Acompáñanos no Solifesti pola loita de Leo. O Solifesti volve a Meis con máis enerxía ca nunca. Tras o parón pola pandemia, a iniciativa solidaria regresa centrando os seus esforzos na axuda ao pequeno Leo. É un veciño da localidade que sofre unha enfermidade rara, ten un déficit de proteína B. Logo de 2 intentos fallidos, segue agardando por un trasplante de pulmón, unha operación que só se pode facer en Barcelona. Ele e a súa familia están ali agardando a recibir a chamada, co gasto que iso implica. Hai unha familia de Cambados que está sentada en Barcelona, en Sant Cugat, y la verdad que lo que hablamos de la solidaridad de la gente, o sea, no los conocían de nada. Y tienen en su casa tienen habilitado la parte de abajo de la casa que la tenían sin usar y bueno, es que eso, el acogimiento de la gente es increíble. E unha vez Leo supere todo isto, a familia comprométese a entregar os cartos que sobren a causas como a súa. Todo lo que Leo no necesite va a ir destinado a... Bueno, también estamos en contacto con la Federación Gallega de Enfermedades Raras, para investigación o para otros niños en la misma situación. O sea, todo lo que se recaude va a pasar para esperemos que mucho, para otras familias que lo necesiten. Detrás do Solifesti está o alumnado e profesorado do Colexio do Mosteiro. Están a arrecadar fondos para Leo a través da venda de camisetas, pulseiras e rifas. O propio venres tamén haberá outros xeitos de colaborar durante o festival, como varios sorteos. No centro avanzan que a vaga de solidaridade está a ser masiva. Estamos, pero abraiados, pero por todos lados, pola cantidade todos os días. Onde hai camisetas? Non hai camisetas? Onde podemos comprar? A onde podemos... hai algún número de conta para poder aportar? Ser solidario debería ser o idioma do mundo. O Solifesti serve a rapazada deste colexio para tomar conciencia sobre a necesidade de axudar a aqueles que o precisan. É alucinante o que dice o meu compañeiro, non? Ver como os rapaces se involucran nesta, como preguntan, como se interesan polo tema de Leo, preguntan como está. Podemos facer isto, eu quero máis rifas, profe. Estamos un pouco desbordados este ano, non? O Solifesti contará con varias actuacións musicais, entre elas a de Dani Barreiro, Galifán ou Quilma. Beni do grupo Iglú tamén participará, neste caso contando tamén coa participación da rapazada. Na iniciativa tamén colabora a AMPA do Colexio, a Asociación A Baralla e o Concello de Meis. A súa alcaldesa quixo hoxe trasladar á familia unha mensaxe de ánimo. En este tema eu teño unha boa vibra, sempre eu digo así á familia, estou convencida que dentro dos meses que todos celebraremos de que este mal paso quedou atrás e que veremos a Leo aquí no noso Concello. Dar as gracias ao CPI, dar as gracias á AMPA, dar as gracias á Asociación A Baralla por a súa implicación, a todos os artistas que veñen dunha forma totalmente altruista. Na última edición do Solifesti, no 2019, recadaranse fondos para unha familia de Meis a que lle ardera a casa.